noches a todos. Nada, acabamos de estar con un dos grandes temas da música do oeste, que supoño que aos máis maiores sobre todo que lo sonará. ¿Sí? ¿Sabríades decirnos que película? Que películas, porque había dúas. Bueno, Fui Mar era unha, e outra Forajido, non? No, título, hasta que llegó su. Acabamos de empezar este concerto dedicado a las bandas sonoras con unos grandes compositores de la música para este estilo, que ponían pues eso, música e imágenes, que pues, Ennio Morricone, que morreu pues, fai casi 5 anos, morreu en 2020, que foi un dos grandes maestros junto con John Williams, máis conhecidos seguramente, pues, deste estilo de música. Hoxe vamos fazer un percorrido por distintos compositores que fixeron prácticamente toda a súa obra relacionada co cine e vamos tocar pues, desde Ennio Morricone, que foi o primeiro, pasando por John Williams, Zimmer e pues, infinidade deles, hasta 12 compositores distintos. E o que vamos fazer é un pequeno xogo entre PCP. Vale. A siguiente actuación que vas a ver, os que vamos a tocar, vamos ir dando pistas, a ver se sois capazes de adivinar. Hai nas para os máis pequenos e hai nas para os máis maiores, porque esta é unha película dos anos 80, se non me equivoco, no cal se fixeron a partir desa película de moda os calentadores. Fantástico! Aplausos!
película, non sei se vos acordades, os que a víchedes, que trataba xa nos anos 80 das dificultades da igualdade de oportunidades. Que salía a imaxe, quería ser artista e aparte tiña un traballo para homes nese momento, porque tiña trabas de todo tipo. E ao final, pues, como sempre, triunfa el arte e el amor. Vale. Siguiente. Estas por máis pequenos. A última versión, unha das últimas, foi protagonizada por Will Smith, entre outros. Están postos, Ben, pois, para esta peza vamos contar ca colaboración da Escola de Baile Élite, que veo dar por aí xa, para os cales pido un forte aplauso.
Ben, no momento escollemos ben ou non? Como podes entender, é moi difícil. Evidentemente, hai miles de películas e escoller as 11 ou 12 que vamos a tocar e que poidan gustar é complicado. Penso que o conseguimos, xa ao final vamos ter miles de objetivos. A siguiente peza, tamén pensando nos máis novos, ten unha cousa peculiar, non? Son varias películas e esas películas, as primeiras, de música John Williams, pues, supoño que por a edad que temos, ten 95 anos agora, nada, este mes, 32 este mes, pues supoño que se cansaría e dixo que non quería nada máis. E o resto das películas fixeron entre 3 compositores máis. Son en total 8 películas. Sabes por onde pode ir? De 7 libros. ¡Ey! Fantástico. Ya no sé.
Ben, a siguiente vai ser unha das pezas posiblemente de amor máis famosas dos últimos anos no cine. Que a primeira foi así de dibuxos, despois houve unha así de cariño entre película e dibuxos. Nada ten que ver o home co que sale na película, nada que ver, é todo o contrario. Bueno, ao final da película non, ao final da película non. Sabes de que película falamos? Ben, estamos nada, vamos escoitar esta pequeña con voces de Martín e Álvaro e a disfrutar dele.
Despois ya mandamos os vídeos para que os compositores chamen para colaborar. Bueno, seguimos. Outra máis de dibujos animados. Xunto de vitalidade, ganas de vivir, Hakuna Matata. Estamos falando de... León.
Ben, vamos volver ás películas do oeste. Esta non sei que pista datos. Sería para xente que controla máis, a verdade é que non está non controlaba moito. Xa para que o concerto como descanso, tanto para vos como para nós, unha recordiña. E a película realmente está basada, vamos a tocar do oeste, pero está basada nunha película asiática de Sete Samurai. Sí. Pero os americanos de desconfusión, colleron os Sete Samurai de pistolas e convertironos nos Sete Magníficos. Estamos? Está pasando ben ou non? Estamos máis ou menos. Non podemos consultar a todo o mundo. Se só hai un no medio, pois mira, estamos pasando ben. Estamos pasando ben, está de primeira fila. Algún amigo pode pensar que eu fui a pantalla e concerto o partido non vai ser ben, a seguinte película que é unha oda ao humor posiblemente para mí das mellores aí con La vida de Brian, a mellor conocedes esa película. Non ten nada que ver, evidentemente, unha con outra, pero para mí posiblemente é unha das mellores películas que, ainda que hai clave de humor, toca algo moi duro e que, bueno, pues, moitas miles de personas que non pasan mal. A película está dividida en dúas partes. Na primeira, pues, é unha oda ao amor, unha parexa feliz, con un fillo, e que de repente, pues, o que suele pasar sempre, un clic, unha ida de olla, pois fai que Europa se poña patas arriba e, bueno, pois o personaje desta película intenta, dentro do dramatismo, pois que o seu fillo non sea consciente do que está pasando. Non sabedes de que película falo? Ben, pois esta está escollida basicamente porque non son tempos moi bons ahora mismo e vemos que empezan a aflorar todas as cousas en toda Europa e sería interesante que non nos olvidáramos de onde vimos e que
que hay que seguir peleando contra ciertas cosas para que no vuelvan a pasar.
É unha historia que non é real, pero con un fondo real. Bueno, é unha historia que non é real, pero dentro de algo que pasou realmente. Parece ser que o que manejaba a nave tiña dúas mascotas do Rei León, que era Timón e Pumba. ¿Sí? E bateron con que bateron? Con Aider e Sócer. Bueno, o chiste é rebuscado, pero bueno, que hai, vale. Si no que estaría do outro lado, estaría na sexta, así, y ben, con Laura.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Come on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Come on. Near, far, wherever you are. I believe that the heart has once more you opened the door, and you hear in my heart, and my heart will go on and love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I love you one true time. I'd hold to in my life will
solo foi superada por outra película do mismo director, anos máis tarde, que foi Avatar. Vale. Ben, continuamos, xa estamos chegando ao final. Continuamos ahora con un xénero que non habíamos tocado. Son, bueno, en principio eran 3 películas, despois foi aparecendo alguna máis, sobre un mundo demasiado fantasioso, ¿no? Demasiado mágico, igual sí, donde hai un poder oculto, donde hai unha serie de personajes máis pequeninos que van a salvar destruyendo un pequeno objeto. Estamos, son buenos estos, ¿eh? Que ya se acabaron. Para a próxima traemos os máis difíciles, ¿eh? Este
Vale. Esto va. Tenía que ver un bocadillo. No, Bueno, tenía la siguiente vez llegamos ao final do concerto. A mí me mejor. Sí, non? Seguramente botaches moitas películas en falta, iso é bom, porque estamos abertos a propostas. De feito, vou plantear aos compañeros que no próximo concerto que pagamos, para todos aqueles que mirades, se vos paso unha folla donde mirades que vos gustaría escoitar nos nosos concertos. Creo que xa. Temática, un momento concreto, que se vai. Pois evidentemente, supoño que moitos, cada un de vos, como co fútbol, porque máis ou menos manexamos todos, botaredes películas en falta. Queda para unha segunda ocasión. Vale. Vamos a rematar o concerto, posiblemente, a los máis veteranos, posiblemente a canción ou a película que marcou unha época, non só no baile, sino na forma de vestir. Non só no baile, na forma de vestir, sino nos peinados tamén. Cal? Gris, seguro. Gris. Non será marrón. Ah, que aún sigo. Se algún quere facer outra volta e Bolivia, ¿Cómo sabes que ¿Cómo sabes que es
Ben, antes de tocar o tralón, non pediches como de insistencia, quería que pasaran todos os bailarins, cantantes que pasamos por o escenario, para os cales pido un fortísimo aplauso. Esta non vou dar pista, está claro que vamos a tocar. La última. Sí, sí. Sabedes que vai a cantar, non? Cal. Pero cal. Eso tamén que se lleva. Eso tamén. No, para. Tío, ¿por qué me lo dijiste? Es que no les oí. No. ¿Por qué preguntaste? Yo no pregunté. Y la madre. No la reconocí. Sí, claro. Eso era la cosa grabada. ¿Qué le parecía? Non estaba previsto, pero xa que... Bueno, ¡Otra! non estaba previsto, pero xa que están en música, vamos a repetir un cachito, ¿vale? Que acabaron con el pop. Que acabaron con el pop.